Bueno, pues levantábamos esta primeira parte de Vigo Debate dicindo que, bueno, que é un tema social, sobre todo, de educación. E, bueno, dicía que os nenos, eu o teño clarísimo, son nai, aprenden por imitación, non? Aí temos unha responsabilidade, ademais importante, moi fácil decir quero que a miña filla, o meu fillo estudie, sexa importantísimo, teña unha cultura estupenda, pero se os pais non collemos un libro, dificilmente, pois os nenos van a adquirir ese hábito que, ademais, pode enriquecerlles tanto en tantos aspectos, incluso a nivel emocional. A min dá má sensación que desas cifras preocupantes de descenso das vendas no noso país de libros, pois está precisamente tamén un problema cultural, en definitiva, que temos aquí, non sei, é unha percepción, non? A ver, a lectura é unha competencia cidadá imprescindible. É dicir, non poderemos crear ou conformar unha sociedade democrática se non contamos con lectores competentes. É dicir, e a lectura non a podemos identificar só coa lectura literaria, digamos, co acceso a esos bens artísticos que son as obras literarias, senón como acceso, digamos, a la comprensión, a la capacidade de comprensión escrita, que é fundamental para movernos no noso mundo. Entón, a cuestión da lectura non é concibible só como unha afección, é dicir, moitas veces temos escoitado a persoas que dicen a mí non me gusta ler, non é unha cuestión, probablemente o que está expresando é que non ten a afección, digamos, da lectura literaria, pero da lectura como tal é algo indiscutible e é algo que o conxunto da sociedade ten que promover porque é beneficiosa para a convivencia, é beneficiosa para o funcionamento da sociedade no seu conxunto, da competitividade das propias empresas. E entón, claro, é dicir, isto supón que as administracións públicas teñen que corresponsabilizarse tamén no fomento da lectura. Non é que teñamos un goberno que diga que en un momento determinado poda decir que en cuestiones de lectura non podemos investir, que temos outras prioridades. A lectura é unha prioridade como a política sanitaria, como as políticas educativas debían de selo tamén. Se o consideramos así a lectura, probablemente poidamos entender ou enxergar o futuro con maior esperanza. Creo que hai posibilidades de volver a sermos unha sociedade lectora. Suso, seguro que ti coñeces a clientes, pais nais, bueno, pois que pasaron os anos e agora son os fillos os que siguen sendo fieis, bueno, que teñen ese hábito. Non sei se tes esa testemunha que eu dicía, non? Que prácticamente todas as casas, se os pais son persoas que leen, os fillos tamén. É un hábito que se herda indudablemente, non? Inda que se poida adquirir nun ambiente un pouco hostil, digamos, e máis sinxelo, acadar un ámbito armonioso alrededor do mundo do libro. Eu, a verdade, que por ser positivos dentro desta imaxe, as veces que falábamos de crítico, aspecto crítico e tal, hai que facer un chamamento ao acougo no sentido de que, polo menos, os índices de lectura son moitísimo máis altos que anos atrás. O sea, evidentemente, o analfabetismo, por sorte, hai xa tempo que ten desaparecido prácticamente neste país e ao mesmo tempo foron aumentando os índices de lectura. En certa medida, sobre todo en certas familias, se considera de especial valor e relevancia o acceso ao libro porque precisamente os pais son os primeiros interesados, senón na formación cultural, sin na formación pedagóxica dos seus fillos, porque saben que unha cousa, ademais, vai levar a outra. Hai unha correlación directa, obviamente, entre os índices de lectura e os resultados académicos. PISA pode manifestarlo claramente e non é ningún segredo, é pura lógica. E se me permites, Xurxo, hai unha correspondencia entre os índices de lectura e os índices de benestar. Sí, é certo. Os países que maiores índices de lectura teñen
pois en Europa, pois son os países escandinavos que son tamén os que teñen máis renta. Sí. Sabedes que, bueno, aquí podemos facer xa outro tipo de reflexión, se ten que ver tamén coa temperatura, non? Semella que a menor temperatura, maior lectura. E entón, nese sentido, Galicia debíamos, bueno, pues de ser estar no pico tamén unha potencia, non? Outra parte Pero, bueno, positiva que comentaba agora durante a publicidade Surso, penso que compartimos o terreo un pouco de Ledicia, o tema da literatura infantil e juvenil, e o tema de publicacións que teñen que ver con música, contos, bueno, de todo tipo que hai, de editoriais dende aquí que se están a facer en Galicia, hai moitísima calidade e moitas cousas que se están a facer, non? Moitísima oferta e diversidade, que iso imagino que, bueno, tamén algo positivo que podemos dicir. Home, que a miña, xa non digo como escritora, non? Si como lectora, non? Que estou aí ao día, e eu sí que digo que leo, que escriben as outras escritoras e escritores galegos, intento estar ao día, eu creo que a nosa literatura non ten nada que envexarlle a outras literaturas. Parece que sempre estamos co tema de facernos de menos, non? O noso non é tan bo, eu creo que sí. E iso sí que é algo positivo, non? Que aquí se está facendo literatura, para min, como lectora, non digo como escritora, senón como lectora, hai literatura de calidade. E creo que tamén hai que destacar o papel dos mediadores, non? Tanto nos centros de ensino como nas bibliotecas que fan... Que supón, le dicía, que un libro teu pois é incluído nunha escola, bueno, pois dentro dunha materia, que os nenos teñan que ler ese libro, supón, imagino, bueno, pois moitísimo, non? Sí, claro, a experiencia é moi interesante. Primeiro, xa non falo en termos económicos, evidentemente, se entras en máis escolas, vendes máis libros, e iso é bo para todo o mundo e estamos todos contentos, pero xa deixando de lado o tema económico, ter a posibilidade de ir a un centro de ensino e tomar a temperatura do que pensa o lectorado, eso é impagable. Estás ao tanto, sabes o que pensan, estableces un diálogo, poder dialogar con ese lectorado, para min eso é fundamental. Cal é o papel que está facendo a Administración? E imos falar aquí en Galicia da súa obriga, bueno, pois de coidar a esta industria tan importante e cultural que lembremos sempre, xa falemos de literatura, falemos de cine, de audiovisual, bueno, pois falamos de postos de traballo, como dicíades antes, o que implica a edición dun libro. Pois aí a verdade é que necesitamos mellorar moito porque na última legislatura e na actual pois está producindo un retroceso máis que notable. Sobre todo nas axudas que se proporcionan directamente ao sector e directamente á sociedade, aos lectores e as lectoras. É dicir, se pensáramos algunha dos programas que ten en marcha actualmente a Consellería de Cultura, pois, por exemplo, de compra de novedades editoriais dirixidas ás bibliotecas, pois a reducción nos últimos anos foi algo escandalosa, é dicir, probablemente unha porcentaxe cercana ao 70%. Se collésemos os programas da Secretaría Xeral de Política Lingüística de apoio á edición de materiais curriculares en lingua galega, que é algo, é dicir, a cuestión do libro de texto é algo fundamental para o desenvolvemento do sector e para a calidade educativa, pois a porcentaxe chega casi o 85%. Indudablemente non está sendo o libro e a lectura unha prioridade para o goberno galego na actualidade, pero tampouco para o Ministerio de Cultura do goberno de Rajoy. Creemos na Federación de Editores de España, o temos denunciado en varias ocasións, que España é o único país da Unión, o único membro da Unión Europea que non adquire libros, novedades para a súa rede de bibliotecas públicas. E isto é unha cuestión que, claro, non sae moitas veces na xenda pública o mesmo nivel dos escándalos de corrupción ou as viaxes que se pagan ou non as pagan os... Si, hai iPads para pagar iPads, non? Pero non... É dicir, realmente
é unha cuestión moi relevante. De todas formas, sendo isto moi importante o papel que teñen as administracións digamos, nas políticas públicas de lectura, que non poden renunciar a elas, eu sigo pensando que a forza do sector está na forza dos lectores e das lectoras, nesa corresponsabilidade para apoiar pois os seus autores. Pois antes citaba Ledicia esta cuestión, é dicir, temos a fortuna en Galicia de contar probablemente coa mellor o máis importante xeración de autores de literatura infantil da nosa historia, o que podemos chamar a xeración Lamote. Hai figuras, hai veciños vigueses que moitos cidadáns de Vigo non coñecerán a unha persona que vive aquí na Rúa Areal, que se chama Agustín Fernández Paz, que é o Premio Iberoamericano de Literatura infantil e juvenil, hai 2 anos, digamos, a maior figura de... Sorprendeume descubrir a Agustín Fernández Paz fai 2 anos, simplemente. Entón, digo, como pode ser que persoas, eu non a universidade, pero os estudios superiores no instituto, que non estudiásemos e non son tan maior, non, pois a unha persoa como Agustín Fernández Paz, que pareceme, bueno, é que temos un problema moi grave de visibilidade, que a xente non coñece a Agustín Fernández Paz, eso é imperdoable, non porque non o coñece, non, sino porque ao mellor fallan os mecanismos que permiten, claro, que esa persoa sexa visible, porque probablemente o Concello desta cidade tiña que homenaxear e recoñecer a esa persona, a esa personalidade que afortunadamente a Universidade de Vigo declarou doutor honoris causa, pero eso tamén é algo para o noso orgullo, para a nosa fachenda e para a nosa esperanza. E ademais tamén temos a figuras novas como Ledicia e moitas outras que agromarán no futuro, e isto está asegurado a continuidade desta creación literaria de enorme calidade. O que ten sementada a xeración Lamote, como a chama Manuel Bragado, de Agustín Fernández Paz, Xavier Lorenzo, Paco Martín, outro do campo, Fina, sí. Antonio García Teixeira, outra das grandes figuras viguesas. Ten sementado moito, e aquí están os froitos. Ledicia, por exemplo, Marcos Calveiro, Francisco Castro, xente intermedia, se empezamos a dicir nomes, non paramos. Estaba un pouco centrado no ámbito da infanto juvenil. Do tema infantil. Pero, porque hai moitos máis nomes. Sí, hai moitísimos. Pero, bueno, un pouco, o problema está xusto a clave no que le dicen, na visibilidade, e iso é a primeira obriga que tiña que ter a administración. Ou seja, podemos ter a excusa desde a administración de que faltan recursos para, non sei, establecer infraestructuras, xa que falábamos antes dun déficit estructural moi grande, por exemplo, na dotación bibliotecaria, pero hai cuestións que non precisan un investimento moi grande. Teríamos que ter programas en televisión, sobre todo nas televisións públicas, evidentemente, que fomenten a lectura, que fomenten a cultura en galego, apoiar a lectura nos currículos educativos. Que ven a coñecer a estes escritores, as súas experiencias vitais moitas veces, non? Que non é oneroso, evidentemente. É unha cuestión de ter vontade. E ás veces parece que falla esa vontade. Fainos dubidar. Por que falla esa vontade? Hai algo detrás? Non quero pensar mal. Penso que simplemente é unha cuestión de que as inercias levan a ser deixado e pensar que só se poden facer cousas con cartos. E ás veces é máis sinxelo con outras cuestións. O apoio institucional, aínda sendo reducido, podería ter feito moitísimo máis do que se está a facer, pero non hai vontade de facer un traballo de dignificación e visibilidade, que, por exemplo, é moi sinxelo. E se non empezamos por aí, non imos ir máis alá. Xa pedir que fagan investimentos culturais que non sexan, pois, tirar os cartos nunha cidade da cultura nun momento dado. Claro, logo o que dicía Manuel Bragado, fan aquí en Vigo unha neira vila
todo o mundo parece que é sorprendido de que éxito, cantos socios, xente que se achega de outros puntos da cidade que non é do Calvario para, bueno, pois anotarse e inscribirse, bueno, hai barrios e barrios moi populosos. Eu sempre poño o exemplo de Navia, porque moitas nais país din, bueno, pois aquí que mellor sitio que, bueno, que o alcalde prometeu de que ia estudiar o tema da biblioteca en Navia. É dicir, que infraestructuras fanse moitas a pesar da crisis, e bibliotecas poucas ou ningunha. Pero non, se me permites, é dicir, como é posible que unha cidade como Vigo, como é posible que leve 5 anos buscando unha ubicación para unha biblioteca pública do Estado para que existe un orzamento comprometido nos diversos orzamentos. Ahora, me imagino que o goberno de Rajoy xa deixaría Vigo por imposible. Isto é unha negligencia verdadeiramente extraordinaria. Sí, ninguén entende o tema da Biblioteca Nacional. É algo inexplicable, porque non se considera que sea unha infraestructura prioritaria, cando sabemos, insisto, que pode ser probablemente un espazo público do máis visitado. Eu aventuro que pode haber unha solución, se houbera vontade política, en aproveitar espazos como o da metalúrxica, que podíamos, en este momento que se está buscando unha ubicación, digamos, para a biblioteca, pois aí probablemente podría haber un cambio de uso que a Tesorería Xeral da Seguridade Social, que é a propietaria, e que fose para, pois, al Pirulí, non sei, un momento que parece ser que vai a quedar baleiro, e creo que vai a volver a Tesorería outra vez da Seguridade Social. En definitiva, non sei se esa é a solución ou pode ser outra, pero é que as cuestións de cultura, cuestións de lectura teñen que formar parte da xenda pública de forma máis rotunda do que está sendo. Que non nos dá tempo a falar danos, pero pouco, pero que non quero que deixemos de falar do tema do libro electrónico. Dicía antes, as vendas no noso país non son algo de momento importante, pero eu quero saber se o vedes como un reto e algo que hai que asumir e que pode de feito convivir co libro impreso. Para os que vemos raro, eu teño o libro electrónico, pero non ter o carón tamén o meu libro de sempre, de toda a vida impreso. É un reto, estamos asumindo como tal, o vedes como unha amenaza? Cal é a vosa reflexión en relación ao libro electrónico? Rapidísimamente, desde a miña empresa consideramos que a edición actual é híbrida, que tanto impresa como digital. Estamos desenvolvendo un proxecto de libro electrónico moi sólido, é dicir, en este momento temos un catálogo de 142 títulos, tanto no ámbito da ficción como de infantil e juvenil fundamentalmente, e teño que recoñecer que as vendas desos 140 títulos non supoñen ni siquiera o 1% da facturación total da editorial. E iso que temos é probablemente o catálogo máis amplo en lingua galega. Entón, claro, a diferenza entre, digamos, o esforzo que representa desenvolver ese catálogo e a facturación neste momento é verdadeiramente monumental. Suso, que pensan os libreiros? Bueno, o primeiro que me ven á cabeza cando falas de reto é a frase do título de Xavier Seane, de reto ou rendición, non? Pois evidentemente un reto, non nos podemos rendir, e sabemos que o libro electrónico está aí para quedarse, simplemente unha forma outra máis, que seguramente de aquí a un tempo incluso sexa máis rica de achegarse á lectura, porque ten unhas posibilidades que obviamente o libro exclusivamente impreso non ten. Quero dicir, sería factores multimedia, pois probablemente poidan enriquecer o prazer da lectura de outro xeito. Polo de agora, como non se está a producir abondo nese terreo, non hai unha litericidade electrónica diferente á física, pero hai proxectos por aí, non? O que pasa é que, de todos xeitos, se queremos que iso sexa algo realmente factible como un mantemento dunha industria cultural, temos que eliminar determinados factores que fan que sexa inviable económicamente. Que ese 10% do catálogo do que está a falar o editor Manolo Bragado non represente, nin de lonxe estou seguro que 1% das ventas xa é significativo.
Iso non quere dicir que non haxa lectores en formato digital. Sí, que os hai. Sí, está a Entón, piratería, e logo, bueno, que tamén hai moitísimos libros de balde a nivel E está o en que non se toma. IBE o 21% tamén. Sí, bueno, ese sería outro debate tamén, no, do IBE cultural. Que está encarecendo moito o acceso ao libro electrónico. Pero ese reto hai que verlo como forma positiva de mellorar, simplemente. Penso que nos abrirá outras alternativas e non vai pechar, non vai ser esa a cuestión que pecha as librerías. A piratería pode ser, pero non o libro. Eu non teño moi claro que a sociedade aínda estea preparada psicolóxicamente para o libro electrónico, pero non por un tema de avanzar na tecnoloxía, que sí, por suposto que sí, senón por un tema de responsabilidade. E o deixo aí así no aire, e ten que ver co tema tamén da piratería e, por suposto, o tema do IBE cultural, que eso daría para un debate moi intenso. Sin embargo, sí que un tema do que libreiros, tamén de Asociación Galega de Editores no seu momento estabas aínda de presidente, Manuel, lembrome que sí que fuchedes moi críticos co tema da administración, bueno, esas políticas para digitalizar as aulas. Non sei como se chamaba esa campaña, algo así como reimprímete ou algo parecido, non? Sí que aí agora con Suso Patiño falaremos dos libros de textos, que seguro aí hai máis que falar, pero tamén a nivel editorial xa pusechedes o sotaque en ollo con este tema, non? Porque estamos... Eu insisto na idea de hibridación. É dicir, non hai ningún sistema educativo no mundo onde se utilicen exclusivamente soportes electrónicos como materiais curriculares. Mais é imprescindible que se utilicen materiais digitais xunto cos materiais impresos. E eu creo que ese é o grande reto que temos que asumir os editores como as administracións educativas. Aquí en Galicia creo que desgraciadamente aínda non se están facendo as cousas todo ben que cabía esperar, porque se está insistindo moito en un modelo de digitalización moi severo, coa pretensión fundamentalmente de reducir por parte da administración educativa a factura dos materiais curriculares. Eu creo que ese é un camiño errado, é dicir, o camiño correcto creo que é o de buscar a calidade dos materiais hibridados, e é posible facelo, pero é posible facelo e o se está ensaiando nos diversos sistemas educativos europeos. Neste sentido me parece que este esforzo que moitas veces hai en Galicia de querer atopar a chave das noces, pois sin minusvalorar a nosa capacidade creativa e a nosa capacidade de innovación tecnolóxica, me parece moi precipitado. Suso. A verdade é que nese aspecto... Ese aspecto sí que vos preocupa? Sí que... Mais? Que ten toda a razón do mundo novamente, Manuel. Non se pode experimentar con unha xeración e correr o risco de que as cousas saian mal, evidentemente. Un pouco están facendo aquí de cobayas humanas certos grupos de alumnos, non? Evidentemente, o terreo pedagóxico, os contidos curriculares precisan un desenvolvemento enorme e moi costoso. Non se pode pensar que porque sexan os contidos digitais van ser máis económicos, antes ao contrario, van ser moitísimo máis caros. Seguramente estén suficientemente avaliados, dubido. Creo que precisas un tempo de comprobación dos resultados a nivel académico para facer unha inmersión o máis total. Botarse de cabeza a unha inmersión total, mergullarse dese xeito, é un pouco suicida. A parte de non valorar en ningún momento as repercusións sobre a cadea de valor do mundo do libro, que esa é outra cuestión. Evidentemente, por exemplo, o planteamento que se fai no terreo do libro electrónico coas librerías
tradicionais ou digitais é de desprezo absoluto, ou seja, non somos considerados como un elemento da cadea. E hai que pensar que nós, ao final, somos a porta que deixamos aberto ao mundo dos outros libros que se acheguen a outros sitios, e que hai xente que, ademais, non ten acceso ao libro digital tan sinxelo como se poida pensar. Non nos queda moito tempo para máis, e non quería rematar sin que me digas, Surso, en Librouro, que está a funcionar agora moi ben? Algúnha recomendación que vou vos pedir a cada un dos tres? Eu, en xeral, non me gusta facer recomendacións concretas, senón pedir que a xente que se achegue e que consulte o seu libreiro de cabecera. Pode ver, consultar, preguntar, sen medo, non? Perderse nunha librería é un prazer, e podo asegurar que, a diferencia de outras grandes superficies, aí sempre hai un contacto humano cunha persoa que sabe o que ten entre mans e que sabe levar a cada lector cara ao seu libro. Pois recoméndame a Ledicia, a ti, por exemplo, porque igual a ela custalle máis. Recomendo un maravilloso libro que acaba de sair do Prelo. Sin presión ninguna, aparte. No, evidentemente, por exemplo, acaban de sair os premios Xerais nas súas tres categorías, e unha das recoñecidas co galardón este ano ten sido Ledicia Costas, co premio Merlín. E creo que nos podía falar incluso ela mellor tamén do seu libro, evidentemente. Pois rematamos contigo, Ledicia. Non outro programa. Non, xa que estamos tratando de promocionar neso, estamos de acordo cos diferentes pareceres segundo o debate a cultura, e se pode ser ademais a cultura galega, como dicíamos, así que os últimos intres son teus. Non, pois eu recomendo os meus compañeiros dos premios Xerais, Eduardo Santiago co Gran Reino, e o libro de María Reimóndez, Desde o conflito, que paga a pena ler. Sí. Eu, a verdade que... Fallete a publicidade, Ledicia, que non se atreve. Escarlatina, a cociñeira defunta, vai a ser un libro que vai a marcar época. Penso que non exagero. Un último matiz. A ver, que os animades ahora que rematamos. Estamos falando, parece só de Xerais, e hai moitas outras editoriais que teñen os libros maravillosos en Galicia, e non quero que haxa discriminacións, porque como incidimos moito nisto, que saibades que por sorte hai libros para todos, e de verdade recomendo chegarse ás librerías, que é un espazo de comunicación especial. Bueno, eu teño da Viaxe da Gagarín de Agustín Fernández Paz ao carón da cama, e o Tesatas de Francisco Castro, o último que tamén teño, aproveitando que fixemos ya a entrevista, así que hai donde escolleren moitísimo. Manuel Bragado, Ledicia Costas, Surso Patiño, moitísimas grazas por estar aquí neste programa. Moitísimas grazas. Foi un placer. Bueno, pois así rematamos este Vigo a Debate. Dicía con pouco debate, pero tamén un pouco de tertulia para falar de cultura, e máis que necesaria. De Calegón.